Ola, que tal amigos? Benvidos a Tradigaita. Hoxe voltamos co penúltimo vídeo da sección chamada 5 preguntas. Desta volta vamos facerlle as 5 preguntas ao mestre Antón Corral. Isto foi o que nos contou. Leva toda unha vida dedicada á gaita. Que conclusión saca de todo isto? Conclusións? Pois vamos a ver, eu vou empezar, bueno, que houve conclusións malas, por dicirlo de alguma maneira, pero superan moito as boas. Nada, a conclusión que quitei, para min é verdadeiramente, a nivel personal, impresionante. Estou pois, moi contento e orgulloso de todo o que levo desarrollado, precisamente no mundo da gaita. E che vou dicir porque creo que, bueno, axudeille e me axudaron durante moitísimo tempo, moita xente, para poder conseguir o que levas conseguido hoxe. A parte do que levo feito eu a nivel personal, pois colaborei un poquinho para que outras persoas tamén fixeran bons traballos por aí. Dende que vostede se iniciou na gaita ata día de hoxe, cal foi a evolución do instrumento? Bueno, claro, cando empecé moi novo, debendo empezar polos primeiros dos anos 50 ou por aí, creo, non? Tería 8 ou 9 anos. Claro, que che iba a dicir, o que había daquela, home, tan pequeno, de momento ainda non me daba conta, non? Pero ao longo dos anos que fun crecendo e fun entendendo un pouquinho máis do instrumento, pois, home, había máis dificultades, non había a exactitude que hai hoxe, xa nas tonalidades, tonalidade concreta, afinación concreta, en fin, que era distinto. Os timbres eu creo que eran donde eu notaba máis diferencia, non? De feito, foi onde realmente eu traballei, foi onde eu puxen todo o que puiden para poder sacar un timbre agradável e redondo que gustara, non? Que valera para o instrumento e que do acabe, intentando pois que salgan o máis afinados posibles, a parte do timbre, e a parte que hemos sacado un montón de tonalidades que, bueno, que daquela tampouco existía, que eso tamén axuda, non? Eso axuda a mellorar uns cos outros, claro. Os artesáns traballan limitados polos palleteiros, según fagan as palletas, ou os palleteiros teñen que ir evolucionando o tempo que os artesáns evolucionan os seus punteiros? Vamos a ver, é unha boa pregunta. É unha pregunta porque sobre iso houve moitas respostas con relación a palleteiros, non concretamente. Vamos a ver. O sea, eu son artesán de palletas, son palleteiro, sin lugar a dudas. E xa desde moi xove, non? E é curioso, aproveito, porque eu aprendi a facer palletas precisamente para o boi, non para a gaita, pero iso deu-me pé para seguir. E, bueno, o da palleta, realmente, o artesán non se pode dedicar moito a facer a palleta debido a que, claro, comeche moito tempo. Entón, claro, esa xente tamén, no tema da gaita, se pide cada vez máis rapidez dentro dos límites que ten cada artesán, non? Entón, te vales de outra xente, é unha maneira de ampliar e espallar un pouquinho máis o oficio, non? De palleteiros desde fai moitos anos, non? Me valín de xente que as facía. Claro, eu procuro que me faga a palleta tal como eu a quero. A meu maneira de construir non é o palleteiro que me pode impoñer a min a palleta, a súa palleta, non, baixo no concepto. Home, sí, históricamente sí hai de todo, non? Que che querían impoñer, pero non, eu teño un sistema de palletas, unha forma de palletas que son as que me van ben en cada tipo de punteiro, cada afinación de punteiro, que son dispares, non? De unha palleta de mi agudo hasta unha palleta de fa grave, entendes? Hai unha diferencia abismal dunha palleta a outra. Entón, claro, eu sempre pido a palleta que realmente eu quero ou necesito para o punteiro que eu construyo. Claro, eu non podo variar porque un palleteiro me diga que non, que teño que utilizar a palleta dele se a min realmente non me vai ben, non? Cree que creou unha boa base en canto a ensinanza da construción de gaitas? Bueno, vamos a ver, eu desde os meus comenzos deume por aí, por enseñar o que eu iba aprendendo pouco a pouco, non? Porque claro, eu non sabía moito, pero bueno, os que eu se estaba aprendendo tamén aprendi moito deles, e iso foi moi positivo para min. Ao longo do tempo, normalmente, cheguei a crear unha escola, e a miña intención era precisamente esa, de que a xente que se preparara no obradoiro, escola, tuvera unha gran capacidade para depois poder el, si quería realmente montar o obradoiro. De feito, era unha pregunta que lle facía a todo o alumno que entraba na escola, xa desde o principio, se realmente se iba a dedicar ao oficio de artesán, de construcción de instrumentos, ou iba por hobby. Entón, claro, incluso para mí personalmente era moi diferente a maneira de enseñar, así rotundamente o digo, non? E, bueno, intentei, efectivamente, facer profesionais e, bueno,
creo que en parte o conseguín. O sea, non todos me saíron como eu quixera, pero bueno, que estou satisfeito. Falando de alumnos, tivo a sorte ou a responsabilidade de facer grandes gaiteiros, entre eles Carlos Núñez. Sabendo no nivel que teñen esta xente, quen vai por diante, o artesán ou o gaiteiro? Outra boa pregunta, claro. Pois vamos a ver, chega un momento que o alumno te supera. E eu, para min, iso é unha gran satisfacción que me supere, realmente, non? Houve incluso veces que hasta case me daba vergoña tocar diante deles, non? E realmente era o que intentabas, o sea, eu alumno intentei tanto na construcción como no instrumento para tocalo, transmitille desde o principio como realmente deberían de facer. A calidade de sonido, a afinación, o tempero, todo. Eu intentei como na construcción, non? O tema das madeiras, como deben tratalas, como deben de ser dunha calidade mínima dun sonido para que o instrumento poida ter unha calidade, non? E eu intentei sempre eso. A partir de aí xa dependía do alumno, e indudablemente, pois non sei, pode dicir que non a maioría, pero moitos me superaron e me superan con creces. De feito, xa xe digo que se me dá vergonza tocar a gaita diante deles. E iso me satisface, era a miña intención. Claro. E ata aquí o vídeo de hoxe. Se che gustou, compárteo, dalle o like, suscríbete a canle e, como sempre, se che apetece, visita as nosas redes sociais. Vémonos no próximo vídeo.